Cristina, cóllote aquí en plena acción, Moi bons días. Bos días. Estamos traballando. Temos este ano 11 alumnas nun total de 60. Estamos moi ben. Xa fai 7 anos que comecei nesto, a verdade é que éramos moi pouquiñas, pero cada vez están incorporando máis mulleres. Cando ti comezaches, cantas alumnas tiñas? Ningunha. Ningunha. Estamos a falar que en 7 anos a evolución é espectacular. Espectacular. José Manuel, xefe de estudios deste Ribeiro, aquí a automoción non é cousa de homes, non? No. É un mundo que podemos acceder todos, independentemente do sexo, o sea que genial. Teu primeiro ano de docencia, Sí. cantas rapazas tiñas? Ningunha. Eran todo homes. Hai 5 anos. Sí. E en 5 anos o 20% xa son mulleres. Sí, unha maravilla. La mecánica, la verdad, es que es algo que se me ha transmitido desde que soy pequeña. A mi madre le pareció muy bien, la verdad. Me dijo, aprovéchalo porque es algo que a ti te gusta, tal. Además, es algo que quieras o no, el día que se te pinche una rueda ya puedes hacerlo tú sola. No hace falta que llames a una grúa ni nada. Ahora mismo metíme aquí porque sí, porque me gusta tamén moitísimo rallies, Fórmula 1 e todo. Nunca me apartaron por ser muller ni nada. Isto non é un mundo de homes nin de mulleres, isto pode o facer calquera. Eu teño, meu pai é mecánico e o meu irmán tamén. Entón eu creime moito nese ambiente, sempre estaba no taller, con ferramentas e esas cousas. Eu creime nese mundo. Algúns dicíame, ai, que non vas dar ca forza e tal, o sea, non... Dicíame, moito que tú eres moi delgadiña, o sea, non vas dar... Na forza sí que é certo que eles teñen máis ca nós. Pero igual... Cabeza. Sentidiño. Non, temos normais. Como chegas ti ao mundo da automoción? Gustábache de pequena? Era algo que che chamaba a atención? Sempre me chamou a atención os vehículos, así como poder arreglar algo, o de manchar as mans é cousa bastante miña. O sea, non me gusta tipo oficina, estar sentado tal. No, a verdade é que sempre cuadrei ben cos chicos, levome mellor cos chicos que cas chicas. Pois moitos non te respetan, pero faste respetar, isto é o que hai. Hai que luchar contra o que somos e listo. Que tanto homes como mulleres podemos facer o mismo, non tendremos a mesma forza, pero cualidades temos todos. En general, os hombres non aprecian moito de que as mulleres estemos facendo isto, pero bueno. Ahora en las empresas se ve bastante mujer. Están intentando nivelar un poco pues, lo masculino con lo femenino. A verdade é que me gustaría ir á ITV. Traballar na ITV. Se acabas na ITV, acórdate do compañeiro de min, Sempre con todo en regla, pero se hai algunha cousa que está no límite, pois ti... Que lle dirías ás rapazas que nos vendes das casas? Animaríalas? Que o proben, que o intenten, sí. De verdade que é un mundo apasionante, é un mundo que toca un pouquiño de todo. E a xente, as empresas están buscando moito mulleres para un pouco romper este tradición masculinizada nos talleres.